E unha vez rematada a Unión Musical de Coruxo, temos aquí ao seu director, don Francisco Javier Quintas. Moi bo día, como foi isto? Pois moi ben, moito calor, pero moi ben. Podía haber saído peor, pero non saiu moi ben. Estou moi contento dos meus músicos. Moitos meses de preparación tamén, non? Nos preparamos un certame para ir a Benavente, e logo preparamos este. Desde julio estivemos aí a voltas coa brigada daqui, Lembranzas, que foi a brigada. E como foi ese camiño de preparación de Lembranzas? Bueno, moi ben, moi ben. Aparte unha obra galega, moi bonita, e o compositor foi director da banda de Coruxo fai uns anos, e tiñamos máis gañas por iso. Había lazos aí que nos unían, non, dun xeito especial a este certame, por dicilo así. Tal cual, sí. Pois sí, porque foi durante, non sei, tres anos así director noso, coincidiu que a obra obrigada dele era para a terceira categoría, que foi na que viñemos nos, e moi ben. E cales foron as emocións en riba do escenario hoxe aquí? Bueno, os nervios, as caras que me poñían os músicos, eu lle sonreía, eu son moi moi expresivo coa cara, sempre me din que se lle miro mal, se nota, entón eu intentaba pues, sonreírlles un pouco para que o levaran mellor. Pero bueno, moi ben, non me podo queixar de meus músicos. E como podemos definir nunha única palabra o paso por este certamen? Traballo, moito traballo. Eso é o que, a larga, se ve mellor. Porque vas traballando e a banda vai collendo máis nivel. Pois con moito traballo quedamos aquí disfrutando desta maravillosa actuación que nos regalou hoxe a Unión Musical de Coruxo.